a finales de ano, como saben, cambiaron as estructuras do Concello, hai novos xefes de servicio, e o novo xefe de servicio, como é normal, se estudiou polo miúdo o pliego técnico que nos propuso a empresa que contratamos para a reparación dos contenedores. Ele fixe unha serie de alegacións a esa proposta de pliego técnico durante estos primeiros meses do ano que se lle trasladaron á empresa que redactou o pliego para que fixera as modificacións correspondentes. Nos próximos días, ese pliego irá ao Departamento de Contratación para contratar o servicio de reparación dos contenedores soterrados. En todo caso, que non se parou ni un solo minuto e os contenedores soterrados pues, van a estar arranxados no ano 2019 como era o compromiso do Partido Popular. Eu vou ser máis optimista no plantexamento que a reflexión que fai vostede e vou a decir que eu teño claro que o Partido Socialista adquiriu ese compromiso e non creo que se vote atrás e os outros grupos teñen a oportunidade de apoiar as cousas importantes da cidade. Por eso, cando traíamos as propostas concretas do plan de obras, vais a ver se realmente teñen interés en apoiar o que vai pasando en cada un desos barrios ou realmente o que quixeron é andar enredándonos durante estes dos anos e medio.